Estamos no episodio número 10, o episodio de ciencia. Imos falar de como traballar este eido desde fora das nosas fronteiras, de como podemos tecer pontes desde Galicia coa nosa diáspora, como podemos conectarnos esa Galicia territorial e esa Galicia exterior. Para isto, contamos cunha presentadora de Luz, unha conductora de Luz do episodio, que xa repite participación no Maratón de Galeguidade, Sonia Villapol, neurocientífica galega en Houston, que conducirá o episodio. Moitísimas gracias, Sonia. Adiante con ele. Bo día dende aquí, dende Houston, Daniel, e boa tarde en Galicia e no resto de Europa. Ben, moitas gracias, Daniela, outra vez, non, por contar comigo, é todo un luxo, e ben, benvidos aos ponentes da nosa sesión. É genial que fixedes un poquinho de anaco nas vosas axendas e distintos tempos horarios, bueno, para xuntarnos e falar un poquinho non desto da diáspora científica que para min bueno, é a nosa vida, non? Que levamos parte da nosa vida indo dun lado para outro, e entonces vamos entrar nun foro de reflexión e de debate, e espero que agardo que sexa ameno. Pois vou-vos presentar brevemente. Basicamente, comenzamos, se queredes, por Ana. Ana López Malvar, que eres investigadora postdoctoral, certo, na Universidade de Jean-Pierre Bourguin en Versalles. E logo seguiremos con Xesús Ábalo, que é neurocientífico biólogo molecular en Suecia, e logo co doutor Joaquín Lado, que é o xefe da sección de endocrinoloxía en Sacramento, nos Estados Unidos. Pois comezamos por Ana. Eres que está nunha etapa máis, digamos, máis recente, depois do doutorado, e ben, estás como comenzando, ao mellor para ti pensas que xa levas moitos anos, o mesmo me pasaba a min cando rematei a tese, pero ben, estás iniciando esta etapa profesional de postdoutoramento, non? Eres a que leva menos tempo fora, pero ainda así, bueno, naciches en Pontevedra, licenciaxeste fai 10 anos xa, en Bioloxía na Universidade de Vigo, e chegaches a Francia cunha bolsa postdoctoral, non? Da Xunta, penso, xa nos rectifícame se me equivoco, e estás agora como investigadora postdoctoral no INRAE, que traballando por a calidade da biomasa do millo e a interacción coa seca. E basicamente iso, non mires que influencia ten o millo na seca, nas temperaturas. Bueno, algo que teria moita aplicabilidade non en Galicia, sobre todo na forraxe e alimentación animal, etcétera, etcétera. Ti xa nos explicas, clasificaste, catalogaste como unha bioquímica, fisióloga, xenetista. E a primeira pregunta, que esa sí que teño para todo o mundo, é que nos contes un poquinho, Ana, que circunstancias persoais ou profesionais, ou as dúas, influíron na túa decisión de emigrar. Bo día, Ana, ou boa tarde. Boa tarde, que tal? Perfecto a presentación, é todo correcto no meu currículum. Pois a verdade é que efectivamente marchei ao estranxeiro en 2021. Eu tiña o sea, gañei a axuda postdoctoral da Xunta de Galicia, que eran 2 anos no estranxeiro e despois un ano de volta a Galicia, a Universidade de Vigo, no meu caso. Pois as condicións de por que marchei ao estranxeiro, pois non vou dicir tampouco obrigada, pero sí que é verdade que para facer unha carreira científica e convertirse en IPEN, o sea, investigadora principal, que é o meu obxectivo, tes que pasar unha etapa no estranxeiro. Non me costou decidir marchar, porque eu sí que tiña moitas ganas de explorar un pouquiño o mundo, e estive en Alemaña e en Francia, agora sigo en Francia, e foi un pouco por eso, por ir facendo méritos para marchar para poder voltar, digamos, que é un pouco a obrigatoriedade desta carreira, non? Sen arrepentimento nin nada, moi contenta de haber marchado, pero bueno, un pouco por iso que vos vou contar a vos. Fai soamente 3 anos que estou vivindo fora de Galicia. Moi ben, estupendo. Pois seguimos presentando
o seguinte contertulio, que é Xesús Álvaro, que eres neurocientífico e biólogo molecular, fixeches o doutoramento na Universidade de Santiago de Compostela, e leva xa en Suecia como 20 anos, pode ser 18 anos, pon aquí, actualmente estiveches en academia, logo se queres xa nos explicas, pero traballas no Centro Nacional de Xenómica, onde coordinas proxectos de transcritómica espacial. Nunca dixen isto Ah, en galego, é soa moi galáctico. E ben, basicamente tamén unhas cousas tamén de que no teu tempo fora do traballo, non, pois tamén publicaxes unha novela no 2022, Cara ao Norte, que é un poquinho autobiográfica, que ainda non me fixen con ela, pero tamén estás comprometido de certa maneira ca comunidade galega, española, de científicos que está no exterior, non? Aquí nos Estados Unidos creamos no ano 2014, fai 11 anos, ECUSA, que é a Asociación Española de Científicos que traballan, investigan nos Estados Unidos, e aí en Suecia tamén tedes a Asociación de Científicos Españoles en Suecia, ACES, que non sei exactamente cando se creou, pero ti és o presidente, entonces se nos mm. poderías comentar algo un poquinho sobre iso, e para comenzar iso tamén preguntarche, non, que circunstancias persoais, xa levas moitos anos, a ver se te acordas, pero che motivaron a vivir en Suecia, non, e emigrar e quedarte aí. Xesús? Hola, pois moitísimas gracias. Moitas gracias, Daniel, organizadores, moitas gracias, Sonia, por lembrarte de min. Bueno, pois como dices, xa levo 18 anos fora. Nós, bueno, fixemos a carreira xuntos, Sonia. Levamos máis ou menos o mesmo tempo fora, non? Creo que ti mudaches de país, eu sigo no mesmo. Eu sempre tive gañas de sair. O sea, xa cando, antes de empezar a tese, gústame viaxar, gústame coñecer. Entón, un dos obxectivos de ser científico era isto, viaxar e coñecer outros sitios. No medio da miña etapa investigadora, da tese, realmente, pois quixen facer traballaba con a técnica inmunistoquímica e quería incorporar outra nova no grupo, que era a in situ, hibridación in situ. Entón, pois, quixen ir a facer unha estancia en primeiro a Suiza, depois o investigador estaba en Alemania, acabou en Suecia, fixen unha estancia predoctoral de 3 meses no Bran, aquí en Suecia, bueno, aquí, agora estou en Galicia, pero bueno, eso, 3 meses en Suecia, durante o verán, e dixen, isto é maravilloso, hai que volver. Entón volvín de postdoc, con miña muller, que tamén é científica, e os dous fomos de postdoc, pero aí foi cando descubrimos a oscuridade sueca. Pero bueno, eso é outro tema. Moi ben, 18 anos, por moitos máis. E sí, o de sair e investigar ou descubrir outros sitios, eu creo que non digo que todo o mundo debería facelo, eso debe ser o sea, unha vontade, alguén que o que queira facelo, que poida facelo, pero a ignorancia curase lendo e o racismo viaxando. Entón, ter a posibilidade de vivir en outros sitios dache unha visión máis global de o vos que somos nunha cousa e o que nos falta e o bo que son os outros fora pero que non teñen que temos nós. Em, Sobre o que comentabas de ACES, da Asociación de Científicos Españoles en Suecia, pois a primeira asociación que se fundou foi a de Reino Unido, a segunda foi a vosa de CUSA e a terceira foi ACES, a nosa de Suecia. Ten 11 anos xa. Teño a sorte de ser presidente agora mesmo, e digo sorte porque non é fácil. Nós somos 340 socios máis ou menos, pero teño un grupo de investigadores que a xunta directiva, pois, creo que se fai un traballo moi bo grazas á Fundación Ramón Areces, que nos financia, aos contactos coa Embaixada de España en Suecia, co Instituto Cervantes. O sea, é un pouco facer malabarismos aquí e ali, pero creo que funciona moi ben. Non sei se respondín a todo. Por que Suecia? Pois xa contei Suecia. Pois foi un poquinho de casualidade que acabei en Suecia. E que nos engañou o verán sueco. Moi ben, moi ben. É un pequeno detalle da climatoloxía. É un placer presentar o noso terceiro convidado no noso espazo, que é Joaquín Lado, que é un médico galego que ten unha traxectoria académica
profesional bueno, de proxección internacional, licenciouse en Medicina na Universidade de Santiago de Compostela, lá polo ano 85, formouse como especialista de endocrinoloxía e nutrición, no Hospital Clínico en Barcelona tamén estivo, no Xeral de Santiago, facendo estadías tamén clínicas en Londres, etc. Non? E despois, a primeira vez que penso, se non me equivoco polo currículum, que pisou os Estados Unidos foi no ano 97, na Universidade de Texas Tech, aquí no estado de Texas, non? Donde estou agora mesmo. E logo completou a súa formación na Universidade de Chicago tamén, no ano 2002. Unha curiosidade que iso que o doutor Lado volveu, Joaquín regresou a Galicia, non? Entón, fai 4 anos despois de facer estadías en distintos sitios, en Missouri, Kansas, o sur de Carolina, etc., pois no ano 2000, fai 6 anos, obtivo a cátedra de Medicina na Universidade de Santiago de Compostela, non? Entón, é unha situación un pouco atípica de ter unha cátedra en Galicia bueno, tamén ser o xefe de división de endocrinoloxía na Universidade de California, no campus de Davis, imagino, en Sacramento. Pois quería que nos comentara un poquinho, volvendo atrás, pois que circunstancias xa fai 30 anos, non? Que iniciais o levaron a emigrar e vir aquí aos Estados Unidos, é un poquinho así que nos conte da súa traxectoria. Joaquín, cando queiras. Bueno, pois, bos días, Sonia, bos días, Ana, Xesús, Daniel, Vanessa, é un placer falar con vos e coñecervos. E é curioso porque cando Ana empezou a falar, a mí recordábame a miña traxectoria, así empecé eu tamén. É dicir, a mensaxe, e me imagino que Xesús e Sonia tamén, a mensaxe en aqueles tempos nos que empezábamos a traballar nos departamentos, me imagino que así empezaríades vos, era que si queríades continuar na universidade, habría que ter unha traxectoria internacional. E entonces, parece ser que eso era obligado. E a verdade é que, en certa maneira, o era, porque a ciencia, a técnica que se facía en aquel momento, pois era bastante defectuosa. É dicir, polo menos cando eu empecé a carreira, eu nací nos anos 60, o sea, no último franquismo, e cando empecé a universidade era unha universidade de transición, unha universidade de unha época dictatorial, unha democracia, e había pouca base científica. E así foi como eu empecé a traballar en un departamento e cando fixen a tesis doctoral, despois de acabar a carreira, pois había que marchar. E por eso fun primeiro a Italia, despois fun a Inglaterra, volvín a facer a especialidade e, curiosamente, a miña é unha migración que non é unha migración económica. A miña é unha migración por falta de oportunidades profesionales. E que quero decir con eso? Quero decir que o sistema universitario galego, español, que vos coñecedes moi ben, é dicir, un sistema de funcionariado donde o número de plazas son as que son e donde o que pense que vai a ser contratado pola súa gran capacidade e que además como se mide eso, non? Bueno, pues un número de papers, estas cosas, pero non, está equivocado. É dicir, hai moitos factores, moi poucas plazas e moita presión interna. Entonces eu, eu penso que era bom, como seredes vos, pero o que me tocaba era marchar. E entonces esa situación foi a que me levou a seguir buscando a vida, en vez de rendirme, pois en vez de quedarme a chorar e decir, bueno, pois que mala suerte tengo, pois foi a seguir buscando. E xa sabedes os que salides como é a vida, nadie regala nada, non? É dicir, o que pasa que, bueno, se trata de seguir buscando e o que si, é verdade que o que sigue, pois, é dicir, tería que ter moi mala suerte para non encontrar un sitio no mundo donde traballar. A min é certo que se me deu a posibilidade, por cabezón, de volver a Galicia e sacar a cátedra de Medicina por cabezón. E tamén por cabezón, aos 6 meses renunciei á plaza, pedín a excedencia e me marchei. É dicir, eso
Eso, e por qué? Bueno, porque eu xa non tiña vida eu xa non teño vida en Galicia. É dicir, eu teño a miña vida en Estados Unidos. Eu teño familia, a miña muller non é nin siquiera española, é argentina, e os meus fillos son galegos, porque naceron en Galicia, pero viñeron con 6 meses e 2 anos a América e son norteamericanos. E esa é a miña trayectoria, é dicir, unha persona que dedicou toda a súa vida a traballar, a estudiar, fillo de obreiros, bueno, de obreiros, non sei se pode decir obreiros, fillo de, de labregos reconvertidos a obreiros. A miña mai ama de casa, meu pai xa están mortos, meu pai cobrador da luz, electricista, e eu, pois, a traballar. E sin contactos na universidade, e que isto non sone a acritud, non? Pero sin contacto na universidade para ter os apoios que un tiña que ter. E iso é o que me levou a emigrar. O sea, non foi unha emigración económica, de verdad, foi unha emigración profesional. E agora estou aquí en California, mañán podo estar en Texas, non sei. É dicir, todavía me quedan uns poucos anos. Penso que conseguín profesionalmente o que buscaba e o meu objetivo ahora mismo é quizás axudar a xente. Axudar a xente que vexo, hai moita xente necesitada, xente boa, xente que ven de todo o mundo. Nós temos agora unha emigración do Medio Oriente. É dicir, esta é unha migración interesante, xa non vemos españoles, non vemos europeos aquí. Eu xa non nos vexo. Non vexo ningún europeo que non sea do oeste, do antigo oeste, búlgaros, ucranianos, rumanos, pero vexo moita xente do medio oeste, dos países árabes, que é xente moi boa, e, e xente de países asiáticos, que tamén son extremadamente boas. Bueno, e esa é a miña trayectoria. É dicir, non hai máis que eso. Moi ben, é tremendamente interesante, non? Cunha visión moi interesante, non é? Moitas veces que contradí o que a imaxe que se ten, para min que son factores que hai que ter en conta, non? A imaxe que se ten, sobre todo do noso colectivo, non? Da emigración que facemos, que se di que é unha migración de formación, que é necesario. Ben, isto tamén é un pouco criticable, toda calquera profesión non require, non lle ven mal unha formación tamén fora, non? Independentemente do que sexa. E ben, é iso, non? Hai moito tipo de interpretacións, e é moi interesante o que dices, Joaquín, do tema de, non, que é unha migración eso profesional, non? Moitas veces confúndese tamén, non? Parece que vamos vir facernos aquí ricos adicándonos á investigación, que é o que faltaba. Ana, por exemplo, ti pensas que as oportunidades, por exemplo, comentaches que o teu desexo é volver a Galicia, non? E pensas que despois da túa estadía ábrense portas hoxe en día, porque, como comentaba Xesús, nos fomos fai 20 anos, ben, daquelas circunstancias eran moi distintas agora, non? Eu mesmo estou en programas de mentorado da Universidade de Santiago. Basicamente a miña razón de marchar é que non había ningún tipo de bolsas para facer o doutoramento no ano finais a principios do 2000, non? Pero ti pensas hoxe en día que as circunstancias, o panorama da investigación en Galicia cambiou, que tes posibilidade para voltar despois da túa etapa postdoutoral en Francia, para voltar a Galicia e facer investigación, obviamente. Eu creo que oportunidades hai de haber, pero o sea, son poucas. Por exemplo, o que fíxome quedarme en Francia foi un contrato postdoctoral, no que o meu contrato vai de acorde a miña formación, porque eu gustaríame voltar a Galicia, pero gustaríame voltar a Galicia como postdoc, non voltar cun contrato de bióloga, por exemplo, ou algo así, cando en Francia, por exemplo, ou en Alemaña, sí que podo optar a este tipo de contratos. Creo que é máis fácil optar este tipo de contratos fora de Galicia que en Galicia. Mesmo se hai oportunidades, hai poucas, porque agora mesmo estou estou, como quedame un ano de contrato en Francia, estou optando pois a todo un pouco, non? Vou a pedir a convocatoria da Marie Curie, vou pedir a Ramón e Cajal, vou pedir un contrato tamén en Francia, son todo proxectos que saen a concurso, pero, por exemplo, o proxecto en Francia sí que é
un proxecto que pido cos meus compañeiros é que contrataríanme como postdoc. E esa oportunidade en Galiza aínda non a tiven. Entón é por iso que non sei se a miña emigración é económica profesional ou as dúas, porque claro, tamén o salario é mellor xa en Alemaña, é mellor que en España, e Francia é mellor que España tamén. Entón, pois oportunidades hai e vou loitar por todas, pero eu sigo contenta en Francia, sigo contenta no estranxeiro, a miña parella está comigo, por sorte, e, bueno, eso non me impide quedarme, pero é verdade que se volto, gustaríame voltar como postdoc ou xa como algo máis definitivo, digamos. Se non, pois se podo seguir en Francia como postdoc, pois benvido sexa. Sí, é un... ben, sí, é iso, non? Nos sempre temos a tendencia de ir a modiño, pouquiño a pouco a modiño, non? Como comentou Joaquín tamén, que se lembraba, escoitándote, que tamén se lembraba a súa traxectoria, pois é un pouco así, non? Tamén acórdome da miña traxectoria, que estive en Francia tamén, pero iso, pouco a pouco imos facendo camiño, como ben din de noso, dos galegos e galegas, non? Pero a verdade é que sí, moitas veces hasta que punto, non? Ata que punto formarse máis, porque nunca estamos formados dabondo. Isto é unha carreira de maratón de fondo de formación, é dicir, eu cando cheguei a Estados Unidos, despois de facer un postdoctoral en Francia, pois igual que a Tiana, non se me ocurrió outra cousa que dicir, ben, pois veña, ala, outro postdoc, porque ainda non estou lista, ainda non estou formada dabondo. E pois atopaste con outras culturas, outra xente, aquí nos Estados Unidos xente moi xa dende o instituto, non, do high school, veñen con moita confianza en eles mesmos nese sentido, non? Eso sí que atopei unha diferencia, digamos que pode ser cultural, xa non só a nivel científico, pero van atópome xente co doutoramento que defende a tese e xa está buscando prazas de faculty, prazas de profesor de titular, e o mellor como que ou un ano ou dous depois do doutoramento, non? É dicir, esa perda de agresividade profesional, eso sí que pode ser xa algo cultural, non? E ben, eso, para voltar a Galicia pois ben, pois quizáis podería xa pedir unha praza directamente, non? É un pequeno consello, non? Pero ben, é iso, non? Ben, Xesús, ti as circunstancias son un poquinho distintas e gustaríame saber que pensas da mesma cuestión, pero si contemplaches nun futuro próximo 5 ou 10 anos un retorno en certa medida ou xa pensas que te quedarás aí os próximos 10 anos, non? Bueno, a min encántame volver a Galicia todos os brans. Quero dicir, estou moi ben en Suecia, o meu traballo, a familia está ali comigo, claro, e vir de vacacións aquí está moi ben. Traballar aquí non o contemplo agora, tal como está, pero se cadra porque pola conciencia social. É moi distinto. Eu lembrome desto hai xa 20 anos, máis de 20 anos, pero lembrome unha vez unha conversa cun amigo que explicaballe que eu estaba en Santiago, estaba facendo a tese no desenvolvemento do sistema nervioso central das lampreas. E di, pero expliquei o que facía, iba ao río, tal, o entón seccionaba serotonina, non sei que. E di, moi ben, e cando empezas a traballar? E di, claro, eso, o traballo que desenvolvía cada día, pois era bastante grande. Eso en Suecia, non. Todo o contrario, todo o contrario. A investigación básica é, pois, como o seu propio nome di, de onde se empeza todo, onde se empeza a construir, son ladrillos que un se pon enriba do outro. Nunca en Suecia che van cuestionar eso. Entón, pois en Suecia teño un traballo moi bo, hai moitas máis posibilidades de conseguir financiación. Quero dicir, unha cosa moi boa que ten Suecia que non está aquí e que estaré moi ben implementar é plazos fixos. Por exemplo, para as bolsas do Ministerio ou bolsas Ramón y Cajal, que sabes, en Suecia sabes que no mes de abril son os do Ministerio e resolución en novembro, sempre. As de outra xencia en setembro, resolución en febreiro. O sea, sabe, eso é estable todos os anos e non hai excusas. Aquí, ás veces, pois parece como que se buscan excusas para non facer.
Ali foméntase, pois eso, o estudar, os rapaces nas escolas, bueno, a educación é gratuita, pero non só eso, sino que na universidade, para calquera rapaz ir á universidade, o goberno dá un crédito a, non sei, son 50, 60 anos a interés prácticamente cero, o sea que fomenta o estudio. Eso aquí todavía non se fai. Pero, agora vou dicir a parte, eu creo que é boa. Creo que se están poñendo pedras no bo camiño. Falo da Xencia Galega de Innovación, da GAIN. Están ten un programa, chamase Programa Oportunius, é para xente un pouco máis senior que Ana, ou bastante máis, cando consiguen, por exemplo, unha ERC, unha European Research Council, unha bolsa. Entón, se a consiguen, elas danlle, elas, digo, porque a xente que coñezo da GAIN son todas mulleres, oportunidades para volver a Galicia con complementos de salario, de contratar xente, de localización. O sea que estánse facendo cousas moi boas a través da Axencia Galega de Innovación. Sen ir máis lonxe, a GAIN colabora con todas as asociacións de raíces, o sea, da rede de asociacións científicos españoles no exterior. Entre elas, nós en Suecia, pois temos unha colaboración con eles, chamase a Misión Científica Oportunius, onde son 5 investigadores dos países nórdicos, Noruega, Suecia, Finlandia, Dinamarca e os países bálticos, que van invitar a vir no mes de novembro aquí a Galicia a facer unha estadía e visitar distintos centros de investigación, pois coa intención de establecer colaboracións, sí, incluso poder voltar, eso creo que é outro programa, pero creo que son pasos nunha moi boa dirección. Pase niño, a modiño, como decía Joaquín e decía Sonia, pero creo que están na boa dirección. Objetivo, non digo objetivo final, pero modelos como ICREA ou Ikerbasque agardo que sexan un modelo. Non son perfectos, ni moito menos, pero movéndose nesa liña creo que imos ben. Sí, puñeches encima da mesa cuestións non que me gustaría tocar a min tamén, pero ben, en lugar de comentar, voulle dar paso a Joaquín que nos comente que pensa destes programas de retorno dende a súa perspectiva, non? Dende que tivo nos inicios da formación do CIMUS, etc., non? Que coñece moi ben o sistema institucional e universitario de galego e que opina dende a súa visión destes programas de retorno que están establecidos agora mesmo, se que coñece de alguma maneira. Eu coñecí moi ben o sistema galego de investigación ata o ano 2009. Despois falo de oídas, pero sí que o coñecí moi ben. De feito, o CIMUS saleu do meu ordenador, é como fixemos o CIMUS. Saleu dali, un grupo de 2 personas, e máis un decano da Facultade de Medicina. Eso despois tomou outros derroteiros e todo isto. E eu dirixín as infraestructuras científicas da Universidade de Santiago. Para min, é dicir, eu non penso que os galegos somos moi distintos a ningún outro europeo. É dicir, a nosa capacidade intelectual debe ser a mesma que un sueco, un italiano, un francés. Hai xente extremadamente boa e hai xente mala, como en todos os lados. É dicir, por que non somos capaces de crear un sistema de ciencia duradeiro? É dicir, onde está o problema? Porque vou poñer un exemplo que é curioso. É dicir, por que un tipo non quere traballar de camareiro na Rúa do Villar e quere traballar de camareiro en Londres? A min non o entendo. É dicir, ten que haber algo de camareiro en Londres que non hai na Rúa do Villar, porque falas que a xente que mira, me vou de camarero a Londres. E dicir, pois mira, ti que ven, te vas de camarero a Londres e na Rúa do Villar están pedindo camareros. Pois non o entendo. Entón, por que un tipo non se queda a facer ciencia en Santiago de Compostela e se ven a Sacramento? É dicir, pero por qué? É dicir, o sueldo que che pagan en Santiago de Compostela, mentras che paguen, dache para vivir, dache para pagar un apartamento, para ir tomar unhas tapas, para comer un bocadillo. É dicir, que é o que necesitas ao día? É dicir, comprar unha roupa en Zara que sale barata, máis barata que comprada fora. É dicir, pero
ven a Sacramento, e se ven a Sacramento se pode quedar e pode facer o mesmo tipo de vida, pero pode prorrogar no tempo. Por que iso non se pode facer en Galicia? Pois non se pode facer en Galicia porque non hai nadie que se tome en serio a ciencia. Simplemente por eso. É dicir, é así de simple, non hai máis volta. Que iso supón tomarse en serio a ciencia? Pois facer programas a longo plazo donde habrá que buscar a financiación, que poderá ser unha financiación estatal, que non ten por que ser estatal, unha financiación complementada en colaboración ca industria e donde non se foi creando a mentalidade na sociedade de que a ciencia é necesaria para cambiar o sistema productivo de en vez de vender tapas e viños no franco, a facer, a inventar, a ter Teslas, a inventar este tipo de cousas. É dicir, por que o ten que facer un tipo autista de Australia e non o pode facer un tipo espabilado de Vilar de Bos? Pois é que eu non vexo a diferencia. A diferencia é que temos os políticos quizás son tamén o reflexo dunha sociedade mediocrizada, e donde realmente os problemas profundos non se poñen encima da mesa e non se discuten. E cando non perteneces ao club, cando non perteneces a un club e eres unha tipa ou eres un tipo incómodo, pois a mediocridade xa se encargará de aburrirte e de que teñas que coller a maleta se tes un pouco de xenio e arrancar polo mundo adiante porque estás cansado. É dicir, mira, vou vos poñer un exemplo que a mí é que me dá moitísima pena. Mira, ahora mesmo, antes de contactar con vos, estaba enviándome unhos mensaxes cunha colaboradora que teño en Santiago, que enviamos un paper a publicar e ao día seguinte me dio da revista que cree que debemos de enviálo a outra, ten quizás menos categoría, donde podan aceptar, porque, vamos, o tipo é moi discreto e me quixo decir que aí non iba a entrar. E entonces esta me dice, pero como, que rápido eres, é dicir, por que aceptas enviar aí? Pois non ves que el impact factor, é dicir, se vive destas cosas de los impact factors aí en Galicia para buscar un traballo, é dicir, tienes que tener al peso, tens que ter 4 papers máis co outro para que despois un comité, quizás que xa está arreglado por detrás, un comité que está arreglado para darte a votación e tal. Estos son as realidades, é dicir, non nos tomamos en serio. A ciencia, hai moi poucas plazas estatales que xa están dadas de antemano. Se está dando a xente a impresión de que porque te vas fora e publicas e tal, e tes 4 papers, despois vas a ter máis ventaxas, e iso non resolve absolutamente nada. Quizás de 100, 3 ou 4 van a ter a posibilidade de quedarse. Te comentaba desta muller que estaba agora comentando porque veu aquí a traballar con nós e é unha persona excepcional. Residente, doctor en medicina, unha cantidad de publicacións impresionante, era tan boa que lle ofrecimos un posto sin ter o board de medicina interna aquí por 3 anos, como profesor asociado na Universidade de California. Pois sabedes que pasou? O que pasou é que cando iba a firmar o contrato, 2 semanas antes me dixo que lle ofreceron un contrato Juan Rodés, creo que se chama Juan Rodés, non sei, unha cousa destas de aí, e entonces que claro, que en Santiago que prefería volver. Eu entendo perfectamente, se volve, e agora o único que está é pendiente de publicar en Impact Factors un paper al año para poder, a ver, se 10 anos, de aquí a 10 anos, pode ser profesor titular na Universidade de Santiago de Compostela. É dicir, isto non se pode soster así, as vidas non son eso. Vosotros sabedes que as vidas non son eso. As vidas hai que vivilas. E se somos nos dedicamos á ciencia, de verdad, pois dentro do país debía haber un debate de decir, vamos a crear ciencia de verdad ou non? Non quero decir que todo o mundo sea científico. É dicir, por que nos temos que marchar? Por que nos temos que marchar? É dicir, non podemos... Os suecos se van. Non se van. Os ingleses se van. Non se van. E por que non se van? Se son os nosos veciños, con un produto interior bruto menor que o noso. É dicir, por que non se va? Porque hai xente que se está tomando en serio as cosas e non de cachundeo. É dicir, eu xeito falar así, e non é que sea unha persona agria, pero é o que agora xa ao final da miña trayectoria científica vexo e se fala de programas, Xesús, decías deste programa, mira, estes programas os levo visto eu desde hai moitos anos. Cando había un tipo que foi rector da Universidade de Vigo, que era do Bloque, que tuvo un cargo político moi alto non me acordo o nombre, na Xunta de Galicia, e nos veo a vender a Universidade de Santiago de Compostela o programa científico. Eu fixe unha intervención e dixo, mira,
O programa que ti nos estás vendo de incorporación de lectores, sabes que fai? Compra 3 pisos na calle Galera de Santiago. Todo o mundo se quedou así. Claro, porque che poñe e dice, decir, con estes cartos vamos a facer. Dice, sí, sabes que facedes? Comprades 3 pisos. Ti pensas que comprando 3 pisos na Universidade na calle Galera de Santiago se pode facer un programa de ciencia en Santiago de Compostela? Pois ese é o problema. A xente está, a inteligencia é a mesma, pero non están os fondos, nin está a visión de país, a visión de país, eu penso que non está. Está para outra cousa. Está para outra. Eu- Ahora, hai outras cousas mellores, boas, moi boas, sí, a festa, o churrasco, é dicir, todo eso somos os números un. En eso non hai que nos gane. Sinto interrumpir só para dicirvos que últimos 5 minutos. Sí, no, é estupendo que rematada tan boa, non? E non podo estar máis que de acordo co que Joaquín nos acaba de contar, e, bueno, non podería dicir mellor, non? Eu tampouco creo nestes programas, indudablemente, non? Cada vez que vou a Galicia, eu penso que mo dan cada ano, xa vai terceiro ano, dame isto, oportunios. Digo, toma, oportunios, non sei se se ve. Oi, aquí está. E ben, e vexo aquí na lista, é dicir, vamos a ver, tens que pedir fondos europeos e depois danche un espazo, sí, porque en infraestructura, en construción de bons edificios non nos gañan en Houston, en Santiago, bueno, estas facultades, estes laboratorios impresionantes, para despois que quen traballa dentro deles, non? En que condicións, que maior, bueno, cando me fun de Santiago, o 99%, o 90% dos que estábamos traballamos gratis, non tiñamos nin bolsa, éramos aspirantes a becarios, e calquera conseguiron os que conseguiron a beca eran os privilexiados, non? É dicir, como ben comenta Joaquín, non é completamente irrealista dese sentido, é máis que iso tamén eu daríalle énfasis eso, de que non a visión que teñen de gustaría comentalo con vos se teis algún tipo de comentario en relación a isto, non? A visión que teñen os científicos, os investigadores en Galicia de nós que nos marchamos é unha proxección que dan á sociedade que é completamente errónea, non? É dicir, os comentarios de que din, non? Traballar volvín para Galicia para traballar na miña terra. Bueno, que é iso? Volviches porque che deron unha praza, porque as circunstancias foron ese sentido. Non traballas máis por Galicia traballando dentro que fora, deso non é... bueno, pero é resei por facer o país, non son comentarios bastante... Bueno, en canto de emigración, por exemplo, mesmo un contertulio que falou fai pouco, non? Que se tivese emigrado, comentou, non? Que non aquí, non? Fai un par de semanas, non? Se tivese emigrado un autor literario, non? Marchada, tirada a toalla e apostar por defender outra lingua e agarrarme ao poder do Estado e todo iso, sentiríame internamente moi débil, sentiríame internamente avergoñado, non? E iso é a visión xeral que hai moitas veces dos emigrados, de nós que estamos fora, non? Ben, non sei que dixo na outra ponencia, escoitarino despois, pero son cousas que tamén, de certa medida, é o panorama que se nos presenta. E isto, como Joaquín, para min tamén é esa perspectiva, non? Somos utilizados como unha ferramenta política, en certa medida, non? Para vender súas fundacións e poñelo no programa electoral e ao final todo é palla, todo é ficticio e non hai nada realista, non? Estamos falando da crise que temos aquí nos Estados Unidos no tema da financiación coa nova administración, e a proposta de Europa é dar aumentar 500 millóns, non? O presuposto da SER, destas grans para toda Europa. 500 millóns é nada, é unha limosna. É dicir, solamente no estado de Texas, agora mesmo acabase de aprobar 300 millóns anuais durante 10 anos só para Texas para traballar en Alzheimer. E non é que, imaginados, non podemos nin comparar ese sentido, aparte de que estamos na peor situación a nivel de investigación, non? Que nos últimos anos aquí. E non falo máis, solamente rapidiño, nos últimos 2 minutos, a pregunta mandatoria é como poderemos conectar a Galicia territorial coa exterior, dende o noso punto de vista, non dende a ciencia, como investigadores. Como vos conectaríais isto? Ana? Bueno, antes de nada dicir que estou completamente de acordo co que dicides, que a continuidade é inexistente, é un problema enorme, estou completamente de acordo con Joaquín. E en canto á resposta, pois con proxectos internacionais colaborando, porque os problemas que hai en Galicia, eu traballo con millo, con dixestibilidade do forraxe animal, é algo que
en Galicia sigo colaborando cos meus compañeiros da Universidade de Vigo, da Misión Biolóxica en Galicia, seguimos traballando en eso xuntos, e creo que pois a través de programas e de colaboracións como pódese achegar o que non se ten aquí en Galicia co que sí que se ten ao exterior e viceversa. O sea, estar en comunicación e en colaboración entre países. Quedo así, breve. Graciñas, Ana. Xesús? Eu tamén serei breve. Eu creo que hai que o primeiro é a vontade polos dous lados, que o galego que estea traballando fora queira volver, e polo outro lado que haxa as condicións para que ese galego retorne pois con unha certa estabilidade. Entón, iso significa, pois vamos a ver, os políticos son os que toman as decisións, pero as decisións están baseadas na sociedade. Facer un cambio social ou mental na sociedade é complicado. Polo tanto, se cadra centraros na divulgación, facer divulgación, boa divulgación, que tamén hai moita que leva a equívocos. E outra, a educación, os nenos. Dicirlle aos nenos o importante que é a ciencia para ter uns pantalóns, para que as ventanas pechen ben, para que haxa coches, para que teñamos vacinas. Sí, Moi ben. iniciativas como Investigal, por exemplo, a rede Investigal, pareceme iniciativas super motivadoras e que axudan un montón a todos os que estamos fora e incluso os científicos que están dentro, pois para non irnos un pouco os de dentro que os de fora. Xa. Moi ben. E Joaquín? Bueno, pois eu a nivel personal, facilitar colaboración con calquera persona que queira vir á Universidade de California a traballar con nós, estámoslo facendo, incluso a nivel de proxecto de investigación, contar porque hai xente moi boa en Galicia para eso, pero penso que donde se podía facer o maior impacto a nivel institucional. A nivel institucional, donde é dicir, seguir dando a vara a nivel institucional de que teñen que cambiar as cousas, que se poden abrir a convenios internacionales. Por certo, nós o fixemos en Texas, cando estaba en Texas, nós fixemos un convenio entre Texas Tech e a Universidade de Santiago de Compostela, que ao final pois, se parou por parte da Universidade de Santiago de Compostela. Se parou, estuvo porque o puxeron en máis dunha organización que non era ni siquiera a universidade, era unha cousa que se había contratado por fora. É dicir, a nivel institucional penso que se poden facer cousas da Galicia de fora. Hai xente moi boa. E xente, por exemplo, mira, en medicina ahora mesmo que me veña a cabeza está o xefe de servicio da Cleveland Clinic de endocrinoloxía e de Santiago de Compostela. Hai personas, cando se empezou a facer o CAR-T como tratamento personalizado de cáncer en Santiago de Compostela, resulta que a persona que sabe máis de CAR-T do mundo é Alfonso Quintáns Cardama, que vive en Fontiñas, que é de Fontiñas, e que foi a primeira persona que trouxe o CAR-T no mundo para unha multinacional, para Novartis. E este é un tipo de Santiago de Compostela que non tiña nin idea de que este tío estaba aí. É dicir, hai xente, se pode facer a nivel institucional, pero bueno, isto hai que movelo por parte das institucións con nós, e non sei se nós de vez en cando con iniciativas que as institucións. Sou completamente de acordo con iso, non é? Para min, rematando, pois iso, dicir que, dende a miña perspectiva, iso, as interaccións incluso en programas de mentorado para podermos traer moita xente de Galicia para aquí, non? Moitas veces tamén se traballa mellor coa xente que ten que procede dali, é outro tipo, non é un poquinho máis emocional, pero iso axuda, non? Axuda a eles a facer estadías aquí e nos ter ese contacto, e tamén iso a nivel institucional teñen que recoñecer que nos temos que, de alguma maneira, non nos teñen que apartar, non nos teñen que definir cando se fala de emigración, ou ben se fala de emigración dende o franquismo, ou dos avós, ou dos fillos, pero non se fala de emigración real, de nós, que estamos vivos e que estamos fora, non? Distintos anos que levamos fora. Entonces hai que facer ese recoñecemento que existimos cando se fala de emigración, da xente nova formada que nos fomos fora, pois que ainda estamos, que non saben pensan que non sabemos nin volvemos nunca, non? É dicir, que como que se non existíramos. Entón hai que establecer esas pontes por parte das institucións da lá e aproveitarse de nós e nós tamén aproveitarnos deles nese sentido, non é? E hai moito traballo tamén, todo de acordo, por abordar neso, non é? Facer eso, que a nosa asistencia, pois que non sexa como
como un espellismo, non? Que asistimos a que estamos fora, que temos moito a aportar, podemos decir como se pode facer a nivel institucional moitos mecanismos de financiación, como se poden mellorar, como se poden avaliar proxectos de investigación dende outra perspectiva, non? Para sair dese bucle que sempre vai ao mesmo, non? A poucas prazas e a prazas dadas desa maneira, pois ben, pois a noso aprendizaxe de distintos países e de distintas maneiras de facer ciencia, pois podería utilizarse e integrarse de alguma maneira non neses mecanismos. E moi ben, creo que xa estamos fora de tempo. Estamos ben, Daniel? Non nos pasamos moito. Moitísimas grazas por todo, polo voso tempo que é moi valioso ben, sabémolo ben que bueno, non ten prezo que dedicastes a pasar uns minutiños neste maratón. Xesús, Ana, Joaquín, un placer, estamos en contacto para outras ocasións, é unha aperta forte dende Houston. Moitas gracias. Grazas a vos. Ok, bye. Hasta logo. Daniel, estás muted? Non te escoitamos, Daniel, agora sí. Agora sí, agora volvín. Moitísimas gracias, Sonia, por conducir este episodio, a Jesús, a Joaquín, a Ana. A verdade é que un luxo e no caleidoscopio de miradas a experiencia da migración e os temas que nos plantexamos no maratón, a verdade é que foi de grandísimo interese a vosa conversa. Os impact factor tamén nas ciencias sociais pois teñen algunha ventaxa, pero tamén problemáticas. E, bueno, é o mundo no que vivimos. Así que, sin máis, despídome do episodio de Ciencia. Moitísimas gracias.